Porque sei que o fan moi ben, entón para que os demais, o que non sepa, que mire un pouco por elas, elas dúas xa van xuntas. Toma con Natalia. Di como se chama o xogo? Pata de galo. O xogo chamase Pata de galo. E ora, hai algunha dúda sobre o xogo? O xogo consta de un milé, mira, Un fío? Un cordel? se poña Natalia en pé. Pero vai despacio para que todo o mundo sube así. Isto tamén o tedes aquí na folla. Primeiro paso, segundo paso, terceiro paso. Despois, só hai ata o terceiro paso. Despois xa facedes a primeira figura. Vedes como Natalia puxo as dúas mans? E ora, con este dedo, ten que metelo por estes dous, así. E xa fai a primeira figura. E ora, para pasar a segunda, collemos isto así, e pasamos a seguinte. Ora xa non vamos facer máis, porque temos que xogar, que temos pouco tempo. Ora, os que trouxeron cordón,